O Enludes inicia na Mariña a execución do Plan Estratégico de Subvencións cunha primeira chega de 39.000 euros, dirixida á promoción de eventos da comarca e o impulso do sector pesqueiro. A primeira cita beneficiada destas subvencións xestionadas polo organismo da Deputación é a Festa do Berberecho, que se celebra esta fin de semana e na que se repartirán ao redor de 4.000 kilos do bivalvo combinado en distintas receitas. O Porto Focense será o escenario dunha nova edición da Festa do Berberecho, un produto que estivo antigamente moi vencellado á economía da Vila Mariñá. Os que se cheguen á cita poderán degustar o exquisito manxar cocinado en varias especialidades, o limón, en salsa mariñeira e salsa verde, preparados por alumnos da Escola Local de Hostalería. Para o desenvolvemento desta novena edición, a festividade conta de novo co apoio económico da Deputación, dentro da súa aposta de xerar riqueza mediante a promoción dos produtos autóctonos. É o que pretendemos, tanto dende a Diputación como dende o Concello, que o comercio, o pequeno comercio da Vila de Foz se vexa reforzado con este tipo de actuacións que, como digo, sirven para potenciar un produto da nosa comarca e tamén para poñer en valor ese pequeno comercio que, como todos sabedes, soporta momentos de dificultade e, ademais, é un dos nosos motores económicos en toda a provincia. A celebración mantén o mercado tradicional e o pregón correrá a cargo este ano do músico focense Francisco Javier Alonso, máis coñecido na localidade como Chingla. Este panel, ubicado no treito peonil da Ronda da Muralla, é un dos 30 que se presentaron esta semana sobre os lugares e monumentos máis destacados do casco histórico de Lugo. Son as primeiras sinais de Galicia que contan co código QR que permite a descarga en teléfonos móviles de información en vídeo. Nos vindeiros días tamén disporán de linguaxe braille. Financiada polo Plan Urban, esta iniciativa contou cun presuposto de 75.000 euros. Rábade celebra esta fin de semana as súas festas patronais en honra a San Vicenzo. Dentro do programa destaca a 10ª festa de exaltación do Mexilón, na que unha vintena de bares da localidade repartirán de balde 1.000 kilos deste molusco en tapas. A adquisición do produto será asumido o 50% polos hosteleiros e o Concello. Na cita festiva tamén se inclúe o noveno Memorial de Atletismo Eduardo Fernández Villamarín, que se celebrará o sábado. A Federación de Asociacións de Familiares e Persoas con Enfermidade Mental de Galicia, FEAFENS, ven de estrear novo deseño na súa páxina web. O portal renovouse totalmente e agora mostra unha imaxe innovadora cunha navegación moito máis intuitiva e contidos adaptados aos diferentes públicos aos que vai dirixida. A web conta con diferentes seccións e resolve todas as dúbidas sobre saúde mental. En breve terá habilitado un apartado para que as persoas interesadas poidan realizar unha doazón puntual ou periódica a través da rede. Os irmáns Sergio e Diego Vallejo, campións de España de rallies en 2009, presentaron á Deputación o vehículo co que competirán este ano e co que tentarán revalidar o título acabado hai 3 tempadas. Un Porsche GT3, co que o ano pasado xa resultaron campións de 3 probas na competición estatal. Ademais, os Vallejo agradeceron ao vicepresidente primeiro, Antonio Veiga, e ao delegado de Cultura e Turismo, Mario Outeiro, o apoio da institución provincial de cara á nova tempada. O desenvolvemento sostible do medio ambiente é, sen dúbida, un dos grandes potenciais cos que conta a nosa provincia. Un destes recursos medioambientais é a biomasa, como fonte de enerxía renovable. De feito, a superficie forestal ocupa o 68% do total da superficie luguesa e o 35% do total galego. Estes datos poñen de manifesto as enormes posibilidades económicas e sociais do sector forestal. Esta casa rural en Meira é un exemplo de como parte da enerxía que necesitan as súas instalacións pode obterse a través de biomasa. Escoger restos, hacer limpiezas de los bosques y lo que sobre se puede quemar, digamos, generar unos gases que muevan una turbina y producir energía eléctrica. Sería un uso de energías alternativas, renovables, que en este momento no se están, la verdad, utilizando mucho en Galicia. A nosa provincia é moi rica en recursos forestais. A biomasa é un deles. Ademais de ser unha enerxía renovable, ten un gran potencial desde o punto de vista económico. É outro recurso que se está aproveitando, que se está convertindo en moneda, non? Porque hoxe en día, se se fai algún tipo de clareo nas masas ou algún tipo de poda que non é moi habitual, por desgracia, non é moi habitual, hasta ahora estábase despreciando. Ese produto quedaba ser ou no monte ou se queimaba ou se desfacía. Hoxe en día é evidente que temos que aproveitalo e darlle, poñelo en valor, non? Para que a súa explotación sexa rendible, é necesario superar un dos principais problemas cos que se atopa en Galicia, o minifundismo. Desa maneira, xuntas unha superficie
técnicamente viable para poder traballar, e a partir de aí hai múltiples opcións, simplemente ser suministradoras desa materia prima que unha empresa que xa estaría posta técnicamente no aproveitamento da biomasa, pois aproveite, non, compre de alguna maneira, ou incluso, todos é cuestión de inversión, incluso eles mismos poñer a propia tecnología para generar pois os pellets para despois facer as caldeiras, as propias caldeiras. Pero non só é unha nova fonte de ingresos no rural. O seu emprego ten numerosas vantaxes desde o punto de vista medioambiental. Estamos facilitando unha limpieza dos montes de tal maneira que a nivel incendios estaríamos reducindo moitísimo a cantidad de combustible presente nas masas. Estamos generando pois eso, riqueza para os medios rural, que de alguna maneira a xente, os propietarios desas superficies forestales poderían recibir, pois eso, o que digo, moneda económica a cambio dunha cousa que está producindo a súa superficie forestal, non? De todos os xeitos, o Lugo 2, o programa medioambiental da Deputación, financiado nun 70% con fondos europeos, establece límites. También tenemos que tener cuidado y preservar evidentemente las zonas que son protegidas, y el estudio eso lo marcó. Tanto en zonas protegidas por directivas europeas como en las zonas núcleo de las reservas de la biosfera, esas zonas las consideramos intocables. Entonces ahí sí que sería mucho más delicado utilizar la biomasa, pero en el resto de zonas sí que hay un gran potencial. Un potencial que tamén pode derivar nun aforro para as arcas públicas, como é o seu emprego en instalacións como as piscinas climatizadas. E así terminamos por hoxe. Facémolo cas imaxes dunha mostra única en Galicia que reúne documentos gráficos e audiovisuais sobre as 40 reservas da biosfera existentes en España. O material foi cedido polo Ministerio de Medio Ambiente e tan só se exhibiu en Madrid e Granada. Con esta mostra, que se expón na Capela de Santa María ata o 28 de febreiro, a Deputación inicia as actividades para conmemorar este 2012 o 10º aniversario do recoñecemento da Reserva Lucense Terras do Miño. Con ela lles deixamos. Vemos a vindeira semana. Que pasen unha boa fin de semana. Unha aperta.